Bueno, vos sabíades que hay unha tenda en Galicia na que só se venden cordéis? Moi tollo, porque son uns cordéis que teñen moita historia. Tanta que teñen 144 anos de historia, A tenda máis antiga do centro de Lugo. Ollo a esta cordelería porque nela traballaron tres xeracións familiares e podes dicir, Espiño, que prácticamente non é unha tenda, senón un museo. É un auténtico museo e a fronte do cal, dide conosco, está unha persoa maravillosa, Belía, tedes, que é Carmen, Carmen que ten 78 anos, pero Carmen aos seus 78 anos non quere nin oír falar de xubilación e, efectivamente, está a fronte dunha tenda, verdade, que máis que unha tenda é un auténtico museo. O ano que ven, cumpre 145 anos esta tenda de Lugo, case nada, e Carmen, aos seus 78 anos, xa é a terceira xeración á fronte deste negocio. Quen abriu? Pois foi o seu avó, chegado dende León, foi o primeiro que puxa aí os pés en Lugo e abriu as portas deste establecemento. Carmen, cónteme como foi este longo camiñar. Atopou a felicidade nesta cordelería de Lugo? Sí, e en mi familia. Un privilegio por los clientes, por la ciudad, por todo. Yo creo que los míos han hecho posible aquí que yo sea feliz en este sitio. ¿Entre cordas? Entre gente. Las cuerdas es un material. La gente es la que necesita las cuerdas. Carmen, ensíname o que é unha cordelería das de antes. E das de agora, que ainda está. Es esto, esto, e agora te enseño aquí atrás. Las cuerdas antiguas, los nasos que se hacían antiguamente, los estropajos que se utilizaban. ¿Puedo coger un car? Sí, sí. Estes eran os de antes. Facíase con corda. Sí. Carmen, ¿cantos cordéis terá vostede aquí nesta tenda? Eso no sé, no es el infinito, pero vamos, muchos cordeles, mucho. Estoy muy encordelada y muy enrollada, hija. ¿Qué quieres que te diga? Julio, ¿qué significa este establecemento para a historia da cidade de Lugo? Bueno, este establecemento cumple no ano 2025 145 anos. O seu presente será a cordelería máis emblemática que hai en Lugo e o seu futuro é ser un museo maragato que garde a historia do comercio maragato e da familia Pérez Carro. Mis abuelos vinieron de la maragatería porque eran arrieros. Pero este comercio, cando estaba aberto e rexentaba teu pai, que era? Era, mira, donde, aí tienes, compra e venta de jamones. E foise cambiando. Claro, porque los jamones ahora se comercializan de outra forma. Ten en cuenta que estamos hablando de hace más de 100 años. Xa choveu, Sí, 140. 40 céntimos. E usted? E vostede como fai cando alguén lle pide un tipo de cordel con tantos que ten aquí, sabe onde está cada un? Interrogarlos hábilmente, Cando me piden unha cosa, si me dicen para que lo quieren, no salen sin despachar. A mí me preguntan que cando me jubilo. E yo digo que estoy jubilosa despachando a la gente. Mientras Dios me dé salud... A cordelería de Carmen vai ter corda para rato. Yo quero que tenga corda para rato e dársela aos clientes.